Unha vez que se convoque o Congreso Provincial do Partido en Ourense, presentarei a miña candidatura para presidir o partido nesta provincia. José Manuel Baltar hacía este anuncio hoy a la tarde en el Hotel Princess. Asegura que es una decisión personal, que nadie sabía que lo iba a hacer público hoy y que está justificada en 17 años de experiencia en el partido ocupando cargos de relevancia. Habló de un proyecto basado en Ourense, en el equipo, en la gente y en la humildad. Unha vez que se convoque esta cita importantísima do Partido Popular de Ourense, pois será o momento de facer público o deseño dese novo Partido Popular de Ourense e falar de personas, de equipos, etcétera, etcétera. Eu saludarei positivamente todas aquelas candidaturas alternativas e personas que, como a min, demostren esa disposición a liderar o partido, que teñan un proxecto para Ourense e, evidentemente, para o Partido Popular, e estarei disposto na campaña electoral interna, que, como sabedes, regúlase así desde a aprobación dos estatutos do partido no derradeiro Congreso Nacional, a debater con quen sexa, en público, en privado, en calquer medio de comunicación, e fundamentalmente para expoñer a todas as xuntas locais do partido o proxecto e a disposición, a determinación que posúo e as vantaxes que lle vexo eu ao que pode ser o futuro do partido nesta provincia. Asegura que tanto el presidente del Partido Popular de Galicia, Alberto Núñez, como el presidente provincial, José Luis Baltar, o los responsables del PP en los concellos ourensanos conocían su vocación para presentar su candidatura, aunque también recalcó que no sabían que lo anunciaría hoy. También explicó que en el caso de que José Luis Baltar se presente a la reelección, él retirará su candidatura y aseguró que desconocía las intenciones de su padre. E solamente existe unha posibilidade ou un suposto ou un escenario no que non faría realidad pois esta decisión que lles acabo de decir, que é no suposto de que o actual presidente provincial optara á reelección. Cuestión que, pódenme creer, eu non coñezo neste momento. También habló sobre posibles apoyos. Eu o que penso é que non estou aquí para compararme con José Luis Baltar. E esa comparación pois habrá que ver si se produce o congreso, habrá que ver o resultado, non? Eu non me presento para ganar por 20, para ganar por 50 ou para ganar por 1000, non? Eu me presento con un proxecto e intentarei a aqueles que non me voten, no suposto de que salga victoriosa a miña opción, intentarei convencelos de que teñen que sumarse a este proxecto, se non é no momento da votación, pois con posterioridade, porque a palabra humildade, que se me olvidaba, tamén forma parte do vocabulario que imos a utilizar.